Ola. Bueno, pois hoxe quería falarvos dun problema que me pasou hoxe traballando nunha finca. E resulta que cada vez que accionaba o mando da desbrozadora, o gas quedaba pillado, non quedaba a máquina revolucionada, non era capaz de poñer o ralentí. E bueno, isto é unha avería que soe pasar unha vez cada 4 ou 5 anos, sabes? Non é avería moi corriente, pasa co paso do tempo. E iso, que queres acelerar, aceleras, pero inda que soltes o gatillo, a desbrozadora queda co gas pillado, non vais de revolucións. E teño que darlle coa man, teño que coller a man e parala eu directamente, sabes, coa man, o sea, teño que parar o carburador eu solo. Como chegas a saber cal é a avería? Neste caso, cando é unha avería desas características, non hai moito onde buscar. Sempre cando non sea un problema co carburador, pois está iso, o carburador está atascado, o carburador se lle rompeu o muelle, sabes, ou non che devolve porque colle basurilla de restos de desbroces do que haya, e poden atascar o carburador. Pero vamos, si queremos ir a mirar desde cero donde pode ser o problema, vamos a ir por partes. A primeira parte é esta de aquí, a empuñadura, o que chaman o mando acelerador. O mando acelerador, se miramos onde comprei eu de recambio, é así. E para mirar o funcionamento, ti, cando primes aquí, cando apretas, tenche que devolver o sitio. Miras, aquí miramos que está en perfecto estado porque é nova. Aquí sería da igual que este encendido apagado, eso non importa. Entón ti, no momento que sacas o prisionero e lle das a arrancar, cando aceleras, vemos que volve ao sitio. Non pode quedarse agarrada, ten que volver. Si facendo iso, isto vai e ben, se iso é o ruido do muelle, iso quere decir que isto está en bo estado. Despois, segundo importante, se miramos aquí o carburador está aquí, se miramos o carburador, este é o carburador, este é a placa de accionamento, este é a varilla, este é o plástico de unión que une a isto, que isto é o gatillo, onde lle dábamos antes. Isto leva un ferro, miras, como se fora unha bicicleta, un alambre, como a da bicicleta, para tensar o acelerador. Iso que fai é que ti isto vai trincado aquí, que isto a súa vez, cando o accionas, miras como o carburador abre e cerra. Se mira ben aí, miras, este é o carburador, este é a parte o enganche coa varilla, este é o carburador que encenda. Así revolucionase e así para, miras. Isto que sería o que faz ti cando lle das o gatillo, así. Isto, miramos que está en bo estado, que ti cando lle das, o acelerador baixa e o soltar volve ao sitio. Entonces tamén descartamos que sea problema do carburador ou desta peza. Entonces, que é o seguinte que nos queda por facer? Temos que mirar o estado do cable interno. O cable interno é este. Isto, cando compras esta varilla, xa che ven así comprado o mando do acelerador, coa funda protectora, e dentro trae isto, que é o alambre chamamos alambre de bicicleta, que é como os frenos da bicicleta, e depois trae aquí se vos fixades, trae dous cables, que un é o positivo e o negativo, que son os que van ao encendido do motor, os que é o que lle dá a orden de, cando aceleras, como este teñen encendido eléctrico, é o que lle dá a orden ao cargador para encender ou apagar ou darlle máis velocidade ou menos. Isto aquí, con polímetro, con tester, medimos o extremo de cada cable e miramos se ten continuidade. Miramos que este internamente e máis este internamente daban continuidade nos dous. Entón, que é o que nos quedaba por mirar? O estado do cable. Os cables, se vos fixades, o normal é que faga isto. Cando lle dades o mando do gas, ten que coller e devolver, sabes? Tens que tensar e devolver. Isto é un mando en bo estado, porque está sen estrenar. O outro, por exemplo, cando facía así, inda que eu soltara agora o gatillo, quedábame así. Non me devolvía. Eu facía isto e o mando quedaba así. Isto volvíamos ao sitio, miras, vai ao sitio, pero isto ten que devolver cando o recolles. E outro non facía. Como chegas a ver isto? Ao principio iba duro, e o que fixen foi poñerlle internamente dentro do cable, abrindo por aquí, metémoslle grasa, desengrasante, sabes, o de 40 ou 3 en 1, calquera produto de limpieza vale. Funlle botando por dentro
para intentar sacarlle, pois o típico. Sempre imaginei que tería dentro suciedade, restos de desbroce, co paso do tempo métese polvillo, e, obviamente, atasca. Non fai esta devolución. Daslle e queda aí. Entonces, ao ir meténdolle aquí dentro o limpiador, mirei que cada vez iba indo un poquinho máis blando. Sabes, iba máis blando. Entonces, parecía que se iba a arreglar, pero ao final xa deixou de facer este movimento, quedou fijo. Entón, claro, fun a mirar e dentro, aquí dentro o que sale daqui, o cable tensor, estaba roto por dentro. Empezouse a desfiar, non? Claro, isto está composto por 8 fíos delgadiños, esta peciña. Está composta por 8 fíos delgadiños que deshilachouse, entón atascoume polo medio daqui. Que é isto daqui? Miras, esta atascoume. Miras, se mirades esta, que está torcida, esta, por exemplo, cando tiras por ela, non recollía. Entón xa tirei un pouco dela e rompeume. Entón, nada, agora debería esta, sacar o gatillo do gas, este, e os dous cables. Isto directamente iría para a basura, e o que facemos agora é, xa, se queremos aproveitar este, podemos meterlo novo directamente, pero como este está ben, este tamén funciona ben, que é o vello, o que fago é sacar o cable internamente de aquí, este que veo aquí, conecto de aquí, que solamente meter un tensor, ten un sitio para meter o cable, só le apoialo aí. Viría por toda a máquina, escondido por aquí, tríncase o positivo e negativo dos cables, que xa tes aquí o color, negro e azul, e nada, sería poñer esta varilla, onde na peza que vos enseñei antes aquí, na que veo o carburador, de maneira que cando ti actúas aquí, fai mover o chicle do carburador, para que revolucione máis ou menos. Entón, si, ao volver, o estaremos estado horas a recolle. Ahora supoño que pa semana, cando tiña tempo, terei que montalo e subir un vídeo para que veredes como se monta, que é moi sencillo, non ten nada a outro mundo. E nada, isto para acceder a tapa só é sacar a tapa, para acceder onde está o carburador, e sacar a tapa, son trae 2 tornillos, un aquí e outro aquí, sacamos a tapa, e xa directamente se mira, que poñalo aí, isto non ten ninguna complicación. Sabes, digo, é unha avería moi pouco común, pasa, é normal, co paso do tempo, vais metendo basura no interior do cable, e ao final hai que tirar con el. E nada, este cable vale, creo que 15 euros, e dura, a miña máquina ten 6 anos, é a original dele, nunca se cambiou, por iso que son pezas que non é moi común. Non me din conta nunca de facer un tutorial sobre isto, porque é unha avería que nunca pasa, que non é nin avería, realmente é un problema, iso arreglo calquera, valíache, podes poñerlle calquer cousa, é un alambre vello, sabes, calquer, pero vamos, porque vale, é mellor collelo directamente que xa sea para isto. Nada máis. Cando veredes que vos queda pillado, porque moitas veces o cable está ben, pero que se rompe é aquí dentro, isto aquí internamente leva un muelle, que a veces rompe, entón ti cando lle das o gatillo, non che devolve, tens que darlle coa man ti por sitio, porque se rompe o muelle, pero miramos que este, por exemplo, funciona perfectamente. Entón eu provei, no, para mirar se iba, e efectivamente, así que yo posen xa funcionou ben. E nada máis, isto é o problema de cando a máquina ao ir a acelerar non vos devolve. Temos que fijar en 3 puntos, que estea o mando ben co muelle, que devolva no sitio, que cando lle das o cable que estea correcto, se mires que o darlle o cable fai así, e ao soltar o gas non devolve, o sea, non sube, que se queda así, entón está mal. Se miras que devolve e o gatillo vai ben, se fai este proceso, entón o problema está no carburador. Tanto pode ser internamente como na parte externa, onde leva o muelle co resorte para que enganche na peza plástica que fai que se una. Sacando iso non ten máis. Moitas gracias.